O seu futuro depende do agarimo co que hoxe o tratemos e, polo tanto, exixe que sexamos responsables. Tan responsables como o presidente Rajoy, que hoxe veo a Galicia comprometerse persoalmente e económicamente co porvir da catedral. Por certo, o porvir da catedral, donde dependen o porvir de moitísimas familias galegas, o porvir de boa parte da economía galega, o porvir de ese turismo de Galicia que dá emprego ao 11% do total da población activa. Digo que o presidente Rajoy comprometeuse hoxe e o fai personal e económicamente achegando 17 millóns de euros. 17 millóns de euros para as obras de restauración que permita situar este monumento onde merece estar, na élite das máis excelsas catedrais europeas. A implicación do Goberno central marcará un antes e un despois, sin dúbida, no desenvolvemento do plan director do conxunto patrimonial, que mellor representa o destino internacional da cultura galega. E faino a través deste protocolo que vimos de asinar hoxe, no que todos nos comprometemos a colaborar na conservación da Catedral de Santiago para poñela a disposición da humanidade enteira, mellor que nunca. Esta catedral foi e seguirá a ser a nosa grande obra colectiva, a demostración do noso desexo de perdurar, a demostración de estreitar a man cos demais povos do mundo. Fronte aos muros que caeron e aínda quedan por caer, está o seu pórtico. Nel todos podemos sentirnos protegidos.